pregunta. Pensa ben. A miña irmá. Como podo dar con ela? Sigue a elefanta do mago. A miña irmá vive e teño que seguir unha elefanta. Non hai ningún elefante. Teño un derradeiro truco. Agora. Estás aquí. E agora a elefanta. Preciso que a elefanta me leve ata a miña irmá perdida e por iso lle pido que me entregue. E se Peter fai unha serie de cousas imposibles, levará a elefanta. É o meu destino. A primeira tarefa imposible é loitar contra o meu mellor soldado. Vas ver. Voarás. Voar! Isto é imposible. Xa verá. Isto é o mellor, verdade? A miña irmá vive. Estou disposto a encontrala. As cousas extraordinarias son posibles. Se creen. Disparade! Baixade os rifles! Disparade!